Ben, en primeiro lugar, para anunciar que imos votar favorablemente as enmendas que teñen formulado o resto dos grupos da oposición e, efectivamente, non nos imos pronunciar sobre elas. Moitas delas sí que son ou teñen o mesmo espírito que as que formulamos dende a Alternativa Galega de Esquerda, pero é certo que non hai tempo material para poder explicitar cada unha delas. Bueno, a primeira cuestión sí que resulta interesante, non? Que se explicase polo menos por que na proposta, no artigo 1.3 desta norma que di literalmente os ámbitos relativos á educación, á sanidade e á xustiza rexeranse pola súa normativa propia, isto, digamos, que é sustancial ou é singular desta norma en Galicia, porque, insisto, en as restantes normas do conxunto do Estado esta lei de calidade e avaliación, por dicilo así, dos servizos públicos, abrangue todas as materias que teñen a ver coa administración pública. Por tanto, este matiz requeriría, si cabe, pois certa explicación de por que se pretende facer deste xeito. Nos creemos, sinceramente, que se trata de poñer obstáculos á parte sustancial do estado de benestar. E digo isto, por exemplo, xa falei antes da sanidade pública, pero, por exemplo, na emenda que formula unha das emendas que formula Alternativa Galega de Esquerda sobre a transparencia, na que fala directamente de que se publicite o grado de execución orzamentaria que estea en servicios de xestión indirecta, é dicir, que estea privatizado, pois poderíamos ter coñecemento de cousas bastante relevantes, tanto como que o 48% do orzamento da sanidade pública, é dicir, dos Sergas, está nas mans privadas. E algo semellante acontece na educación pública e nos creemos, sinceramente, que se non hai nada que agochar, o normal sería que a Xunta de Galicia explicitase ou dera transparencia a todas estas realidades do noso país. Pero tamén, por exemplo, por que non podemos coñecer a día de hoxe con absoluta transparencia a lista de espera sanitaria? Por que non é posible que os cidadáns e as cidadás podan acudir telemáticamente e poder observar en que posto se atopa a espera de calquera tipo de intervención do que seña, de cirúrxica ou de outro tipo? Por que non? Que razóns hai para agochar isto? Por que non podemos facer unha interlocución entre a cidadanía e a xestión pública? Insisto, eles mandan, a xente manda, paga impostos para servicios públicos de calidade. Por tanto, bueno, discrepancia forte nesa cuestión. En segundo lugar, no que atinxe a, é certo, a Alternativa Galega de Esquerda propón moitas enmendas que teñen a ver coa xestión indirecta, é dicir, coa privatización de servicios, pedimos a supresión, obviamente, porque un dos principios que formulamos nas primeiras enmendas é justamente, xa o dixen, que os servicios públicos teñen que rexirse pola universalidade, a gratuidade, a calidade e a xestión directa. Isto é o que nos defendemos. E claro que aquí estamos nunha oposición ideolóxica co Partido Popular, pero realmente esta norma está pensada para privatizar absolutamente todo. É chamativo o número de artigos, de preceptos que se adican a regular a xestión indirecta. É chamativo, non? Tamén nos queremos sinalar algún aspecto nesta cuestión. Por que insisten vostedes? Son absolutamente radicais, non son conservadores. Son absolutamente radicais en termos económicos no neoliberalismo, é dicir, por que insisten nunha estrategia económica que está fallida. O Tribunal de Contas xa ilustra con 5 exemplos que a privatización de servicios é deficiente, precariza servicios, é máis cara e non sirve para atender as necesidades do século XXI. Sin embargo, vostedes, Partido Popular de Galicia, que aí teñen o ranking, insisten en privatizar absolutamente todos os servicios. Non compartimos en absoluto o artigo 38, ese que se titula Tarifas e vías de constrinximento, e mesmo incorpora como un crédito público os impagos que podan existir
na xestión pública, nos pagos dos mesmos, nin o artigo 50, é dicir, isto de volver, é dicir, xa están precarizados os servicios, pois que a Xunta de Galicia pule pola subcontratación de servicios é que é un desastre, realmente, xa sabemos que é legal, pero é desastroso, non é o noso modelo social para Galicia. E, dende logo, non entendemos por que a emenda 13 de adición da Alternativa Galega de Esquerda, que se titula nun artigo novo da transparencia na actuación pública, na que de maneira singular regulamos longamente, é certo, todo o que debe ser transparente para a cidadanía galega, por que non se acepta polo Partido Popular? Por que razón? Se non teñen nada que agochar, insisto, poñamos luz e taquígrafos. Os cidadáns e as cidadás teñen dereito a coñecer en que se invisten os seus recursos públicos. E remato como empecéi, esta lei non incorpora nada novo e o que é realmente unha nova aposta por privatizar a lo loco, se se me permite, os servicios públicos do noso país. Nada máis e moitas grazas.